Nacer nun lugar crea un vínculo difícil de romper. Trátase do sitio onde das os teus primeiros pasos, onde aprendes a falar, onde construes os primeiros recordos. A cidade, o pobo ou o país de onde vimos márcanos de algunha maneira, mais co tempo dámonos conta de que a identidade non só é cuestión de orixe, senón tamén de sentimento. Porque un non é só de onde nace, senón de onde se sinte parte. E hai que, tras anos noutro sitio, acaba por atopar ali o seu verdadeiro fogar. Segundo un informe do Instituto Galego de Estatística de maio do 2024, un 5,2% da poboación residente en Galicia é estranxeira, sendo a Coruña a urbe galega que máis crece polas chegadas dende fora de España. Trátase de persoas que en algún momento fixeron as maletas e apostaron por comezar unha nova vida aquí, moitos coa idea de quedar tan só un tempo que ao final alongouse. Andrea Díaz é unha destas persoas. Naceu en Uruguai, pero hai décadas que chegou a Coruña. Co tempo, a cidade deixou de ser un simple destino para converterse en fogar. Hoxe, se alguén lle pregunta de onde é, non hai dúbida na súa resposta. De Coruña. A ver, antes de empezar, algunas las dos. Hacemos una prueba de micros. Hola, hola. Hola, hola, ¿qué tal? Joder, qué gusto, ahora perfecto. Ahora se nos escucha. ¿Sí? Vale. Venga. ¿Sí? Venga, 1, 2. Din que di bastante da xente como ten decorada a súa casa, e a verdade é que este espacio é un espacio bastante chill. Dirías que eres unha persoa chill? Que é unha persoa chill? É como unha persoa que non se perturba ca vida, que disfruta moito. Soy un pouco chill. Un pouco chill? Un pouco chill. Bueno, é que ser chill de todo é complicado. Me gusta ir con calma y reflexionar. O sea, soy un poquito chill. Din que en Latinoamérica a xente é bastante chill. Non sei se ese lado uruguayo que tes pode ser que axude a ser chill. Yo creo que la gente allí anda más despacio, le da muchas vueltas a la cabeza en el buen sentido, intenta manejar sus emociones. Bueno, yo creo que son chill alegres. Chill alegres. É un bon mix. Ti es metade uruguaya, metade galega, porque teu país sí que é galego. Sí. Recordas que el falara de por que emigrou ou como fixo? Bueno, yo creo que mi padre emigró, sobre todo creo que para huir del hambre y por buscar nuevas oportunidades. Marchou solo? No, marchó con 3 hermanos, con 2 hermanos más, porque luego la tercera nació allí en Uruguay y marchó con su madre y sus 2 hermanos. El falaba moito daquela época ou de como chegar a Talío, era unha especie de tema tabú? En mi casa siempre se habló de Galicia, de lo que hacía en Galicia antes de irse a Uruguay, ¿vale? De lo feliz que era en Galicia a pesar del hambre, del trabajo. Mi padre empezó a trabajar con 12 años, sirviendo en una casa y a pesar del trabajo duro, él siempre lo recordaba con mucho cariño, porque se sentía muy, muy bien tratado. Y luego el viaje a Uruguay en barco, yo creo que él lo vio como una aventura. De hecho, la película de Titanic, sabes que la parte de abajo están las bodegas. Claro, sí. Pues él estuvo en unas bodegas también, conoció gente que luego fueron amigos de él a lo largo del tiempo y conoció a su primer amor también. A su primer amor, ali no barco. Manolita. Manolita. E falaba moito de Manolita na casa. Falaba moitísimo de Manolita na casa. E miña nai cabreábase moito. É bastante curioso, porque un recordo que pode ser que ti quedes cunha sensación triste de marcho cara a outro sitio, non sei que vou atopar, que, bueno, que quedes con ese recordo de aventura, dun primeiro amor, está bastante guai. Sí, sí. El marchou con moita ilusión e con moitas ganas de facer cousas e de progresar.
Claro. E aquí sí que traballaba servindo, pero ali en Uruguai que comezou a Pois facer? empezou de carpinteiro, seu pai gustaballe moito a carpintería e sabía traballar, e ela axudaba, pero despois encaminouse ao mundo da hostelería e encantáballe. Encantáballe porque coñecía gente, porque aprendía moito e porque gustaballe moito esa profesión, sobre todo a cociña e a pastelería. Claro, o primeiro amor foi Manolita, non? Pero Manolita. ese amor real que foi pois a túa nai, Sí. como se coñeceron ali en Uruguai? Pois meu avó, que tamén era galego, o que pasa que marchou a Uruguai moito tempo antes e tiña un bar e meu pai, non sei, iría tomar o café ali, vía a nena e preguntáballe a meu avó: podo levar a nena de paseo a coñecer Montevideo? Entón meu abuelo, imagino que ao principio tenía dudas, pero despois deixou a nena ir a coñecer Montevideo. Claro. Enamoraron. Namoráronse. E despois naciches ti e as túas irmás, non? Sí. E como recordas esa infancia ali en Uruguai? Pois eu recordo a infancia vivindo cos meus avós, xogando con miñas irmás. O que pasa que meus avós eran como moi galegos e moi estrictos, tiñamos moitas normas e sobre todo eran moi matemáticos cas cousas que facían, non? Había que ir á praia 15 días, non máis, en verano, entón nos íbamos con miña abuela e con miña tía, íbamos á praia pola tarde, levábanos bocadillos, a fruta, non nos deixaban bañar antes de facer a digestión. Por suposto. Por suposto, e pola mañán íbamos co meu avó ás 6 da mañá, collíamos o autobús e íbamos a unha playa onde non había ninguén e disfrutábamos toda a mañá ali con el. Creo que miña avoa decíalle: levas para que non moleste. E tamén eran destos avós galegos obsesionados pola comida? Ou... Pola comida totalmente, e sobre todo por aforrar a comida, non aforrar a comida, aproveitala ben. Quero dicir, si quedaba o mediodía espagueti, pola noite comías tortilla de espagueti. Nos escapábamos e intentábamos non comer a tortilla de espagueti, pero aproveitaban ben a comida. Creo que na época dos meus avós pasaron moita fame e acostumbraron pois a cuidar o que tiñan e sobre todo que a comida non se podía tirar. E como era a escola? Ou que recordos tes da escola? Pois a escola eu teño recordos maravillosos porque tiña moitas amigas, era un colexio de monxas e todas éramos nenas, hasta que un ano empezaron rapaces, había 2 por curso, rifábamonos os rapaces. Era unha escola pequena, vale? E tratábanos ben. Non sei, eu fui feliz na escola. E ali era habitual ter país galegos ou doutras partes de España ou de Europa ou era de... Sí. Había moito galego, moito italiano e moito alemán. Había moita xente. As miñas amigas, sobre todo, as que eu coñecía, seus pais habían emigrado tamén. Claro, e reunía de vos para os vosos pais falar de Galicia. Claro, nos reuníamos en casa, un fin de semana en cada casa, vale, ponían música de aquí de Galicia, meu pai flipaba con unha orquesta que se chamaba Compostela, vale, poñía todos os días en bucle. Claro, a verbena que non tiñan. A verbena que non tiña, tiñamola na casa. Sí. Igual, que curioso. Claro, dunha infancia tan feliz, de estar moi ben ali, como é o contraste de, pois temos que marchar, temos que volver a España? Bueno, teño que decirche que meus pais estaban un pouco locos, sabes? Non... De repente ocurríaselles unha cousa e había que facer. Non tiñan en conta as nenas, nin a ninguén.
meus avós habían fallecido, entón miña nai, que sempre dependeu moito dellos a nivel emocional, dixo, non teño meus pais aquí, vámonos. Marcho. Meu pai tiña ganas de vir a España dende facía moito tempo, entón dixo, nos vamos todos. E como foi o momento no que volo contaron? Pois mi madre dixo na cociña, nenas, nos vamos a España. E nosotras, de vacaciones? E miña nai dixo, non, imos aló para sempre. Imagínate. Como foi a reacción? Porque... A reacción, eu o que fixen foi escribirle, porque eu era moi dramática, sigo sindo dramática, me gusta o dramatismo, entón escribille a un novio que tiña nese momento que se chamaba Jugolín, porque había un refresco que se chamaba así, e elle dixen, unha nova desgracia se cierne sobre a miña vida, ímonos a España. E tomouno en serio? Claro, tomouno en serio, miña nai, eu pedíalle todos os días, non podemos irnos, teño colexio, mis amigos, entón miña nai explicoume que a situación en Uruguai era moi mala, vale, por cuestións económicas, e sobre todo que miña irmán, a pequena, é sordomuda, entonces eu creo que utilizou eso para chantaxearnos emocionalmente e decir, temos que pensar o mellor para a nena. Entón, te veías un pouco entre a espada e a parede. Claro. E al final, viñémonos. E como vos despedistes de todos os amigos? Tivechedes tempo? Foi de repente? Meu pai veu antes, encontrou unha casa onde puidéramos vivir cando chegásemos, e miña nai fomos en peregrinación pola casa dos amigos, vale? Xente que coñecíamos dende hai moitos anos, todos eran como padrinos, tíos nosos que nos cuidaban e nos querían. E logo os amigos fixéronos unha festa de despedida, porque naquel momento levábanse moitos guateques. E no barrio facíamos algún que outro guateque a xente nova. Entón, pois, esa foi a despedida. En aquel momento ti veías unha despedida para sempre ou pensabas que ia ser algo temporal? Eu pensaba que era para sempre. Tiven claro dende o primeiro momento que era para sempre. Con ese dramatismo, como recordas o momento de pechar por última vez a porta da casa e dicir, marcho? Eu marchei chorando, cheguei chorando, pero pasouseme. Todo pasa, non? Todo pasa e sobre todo cando encontras xente que acaba queréndote, pois ao final as casas, a vida, as cidades son importantes, pero importantes son as persoas que encontras ao longo do camiño. E ti recordas ou falaches algunha vez cos teus pais se foi difícil ou foi fácil conseguir todo o tema da documentación? Entendo que, sendo teu pai galego, foi máis sinxelo, pero... Non tivemos moitos problemas coa documentación. Meu pai, dende pequenas, nos inscribiu na embaixada española, entón foi relativamente fácil. Non recordo que eso fose un problema ou un trauma, non. E como era esa casa na que vivichedes ao principio? Como era? Pois mira, en Uruguai vivíamos nunha casa que tiña xardín. E cando chegamos aquí, meu pai había alquilado un piso. Para nosotros eso foi o máis. Parecía que vivíamos nun hotel. Ah, para ben. Gustou-vos máis? Xuroche que a min encantoume. Pensei que ibas a dicir o contrario. Non. Que claro, pasar dunha casa con xardín a un piso... Pero que nós nunca habíamos vivido nun piso. Claro, entonces, era algo novo. Iso era algo novo, ter un ascensor, Claro, era como... Éramos unas nenas. Claro, entón, eso encantounos. O piso estaba bastante ben. Claro, logo cando foi pasando o tempo, veíase os inconvenientes. Claro, claro. Pero gustounos. E canto tardachedes en comezar na escola ou en facer vida? Nos chegamos máis ou menos en abril, marzo. E a escola empezaba en setembro.
Entón, claro, foron unos meses difíciles porque estabas como en ninguna parte. Unas veces estabas triste porque non coñecías a ninguén e a todos os sitios tiñas que ir con teus pais porque non tiñas amigos. Eso que mi madre, cada nena que pasaba por diante, decíalle: esta é a miña filla, porque non sodes amigos? Que facía contactos ela. Facía contactos, como si eso fose tan fácil, sabes? Claro. Ti saludabas así tímidamente, a outra decía que se vaya a la porra esta señora. Pero bueno, empezou o colexio e ali sí que empezamos a ter amigos. E mantiñades o contacto ca xente de ali ou cortouse? Pois ao principio, o primeiro ano sobre todo, sí, escribíamonos cartas cas miñas compañeras do colexio, cun novio que eu tiña, por teléfono tamén, pero mamá decía que a línea corre, que o teléfono corre, non se pode falar, era carísimo chamar ali. E non quero pensar que chegase unha factura enorme, miña nai bótame pola ventana. Esos primeiros días na escola, veías todo moi diferente ou parecíache máis ou menos o mesmo? A escola máis ou menos era como en Uruguai. O que pasa é que nós éramos como unha novidade. Claro, non había moita xente de fora naquel momento e parecíamos moi raras, sabes? Porque a roupa, a moda de ali era diferente á moda de aquí. Entón, ti non... Era como se foses un marciano. Pero a xente tiña curiosidade por saber de onde viñas. Entón, enseguida habituámonos a roupa de aquí, un pouco máis por integrarte que por vestir realmente. Que por vestir realmente. A xente realmente, a xente xoven enseguida busca a forma de conectar. Falabades moito de Uruguai, a xente tiña moita curiosidade ou sin máis? Si, a xente tiña curiosidade. Por facer que se facía ali, non? Que se facía, é moi que longe. se facía así. E logo as palabras que utilizábamos, porque de repente, claro, es increíble que todos falamos castelán, pero totalmente distinto. Os términos que utilizábamos ali non son os mesmos que se utilizan aquí. Entón, costou encontrar as palabras adecuadas. Claro. De hecho, miña nai iba de tendas e cando quería comprarnos unos calcetines decía: quiero unos soquetes. E a xente: unos soquetes? Claro, a xente non tiña nin idea. Que son unos soquetes? Pero bueno, podíades marcar tendencia na escola e introducir algunhas palabras, poñelas de moda. Claro, pero a min daba un pouco de vergonza. Claro, no, total. Ao final, eres unha adolescente ou estás chegando á adolescencia e o que tes é inseguridade. Non queres chamar moito a atención. Cando marchaches de Uruguai, sí que pensabas que era un pouco para sempre. Xa estando en España, pensabas que era para sempre, desexabas que non o fora. Que sensación tiñas un pouco? Os primeiros anos eu pensei, meus pais como están locos, igual que dixeron que viñan, igual poden decir que volvemos, pero non o dixeron nunca. Nunca se falou de volver? Non. Meu pai sempre tuvo esa ilusión por volver, porque él era galego, pero quería moito a Uruguai, e sempre falaba de Uruguai, pero por circunstancias da vida non puido volver. Supoño que, bueno, o feito de ter emigrado de alguna maneira márcache, sobre todo na adolescencia e na adultez. Ti notas que tes, bueno, pois certa cousa aí no interior de, bueno, eu emigrei e isto fixo pegada en min. Sí. Eu creo que son a persona que son por todos os acontecimientos que fun vivindo ao largo da vida. Aprendes que non todo é para sempre, que os cambios non sempre son para peor, que a veces as cousas melloran
e que todo o que vivimos de alguna maneira influe de maneira positiva no que somos hoxe. E tamén aprendí que pase o que pase, podo sair adiante. E como crees que marcou pois, o teu proceso de acostumarte a estar aquí en España a forma que tiveron os teus pais de levalo ou de comunicarse con vos? Crees que de outro xeito tería sido máis fácil? Eu creo que se meus pais nos hubiesen preparado para venir, hubiese sido máis complicado. Eu creo que a forma que tiñan eles de levar a vida, facémolo e facémolo xa. Eu encontreime ao largo da miña vida facendo o mesmo. É dicir, hai que facer algo, fagámolo xa. E igual tamén ese xeito de non prepararvos tamén é unha forma indirecta de restarlle importancia, non? Que igual se te posa a dramatizar, marchamos, tens que estar preparadas e tal, igual ata o tomas un pouco máis dramaticamente. Dende logo houvese chorado moito máis. Non me dou tempo a chorar, sabes? Hoxe estás aquí e mañán estás ali. Non había tempo para chorar. En ese pouco tempo trouxeches algo de ali de Uruguai que aínda conserves? Miña nai comprounos unhas bolsas moi monas, porque ela era moi así, moi detallista, unhas bolsas rojas con uns lunacitos blancos e nos dixo: podedes levar o que cabe aquí nesta bolsa. Eu trouxeme unha xenda de Menudo, que naquel momento era un grupo musical que tiñamos todas estábamos locas por eles, e despois trouxeme imagínate, un rosario de granos de café que había na miña casa e todavía o conservo. A xenda non sei onde está, pero o rosario O rosario tes. O teño. Que curioso que levaras un rosario, non? De todas as cousas que podías ter, igual xoguetes. Traía Un unha rosario. Barbie tamén que non sei onde está. Supoño que miña irmá pequena rompeu a cabeza ou cortoulle o pelo, pero o rosario sí que o conservo. Sí. Soy de conservar cosas raras. Non raro porque sexa un rosario, porque gústanme os rosarios, pero non sei, me pareceu que tiña que guardalo. Mi madre trouxe unha cruz enorme que a tiña encima da cama, estuvo moitos anos pola casa, creo que agora está en casa da miña irmá Nair, pero iso daba un pouco máis de respeto. E o rosario é máis portátil igual. O rosario podo levalo no bolso, cando teño que facer algo no que necesito que me axude, levo o rosario no bolso. Saltando un pouco a actualidade, deixando atrás o pasado, como é a túa vida na actualidade? Pois a miña vida na actualidade é o intento que sexa tranquila. Vale, teño unha filla que está ben, teño boa saúde, dúas perras, máis ben unha porque a outra é da miña filla, teño un traballo que me gusta e teño amigos. Entón, creo que a miña vida neste momento é boa e cruzo os dedos. Tendo en conta toda esta vida e a túa rutina e tal, tratas de estar, pois, eu que sei, un pouco pendente do que pasa aló no Uruguai ou é unha vida coa que desconectaches de todo? Quero estar informada do que pasa en Uruguai, vale? Pero sobre todo estou conectada nesta vida, porque o máis importante que teño é o que teño aquí. Aquí está o que máis quero. Permanezo conectada pisando esta terra firme. Agora, unha das maiores ferramentas que hai para estar en contacto son precisamente as redes sociais. Moita xente, estive lendo, que utiliza ahora as redes igual para conectar ca vida
que tiveron ali fai anos. Ti utilizaches en algún momento estas redes para contactar con xente? Eu, a través de Facebook, encontrei un grupo que era do colexio onde eu estudiaba e sí que encontrei 5 ou 6 persoas que estudaron comigo, pero vexo as súas vidas, vexo a miña, non participo moito nese grupo porque doume conta que non teño nada en común. O sea, a miña vida é moi diferente agora. Participar nese grupo me gusta velas, gústame escoitalas, gústame facer o que fan, pero síntome como moi lonxe daquelo. E agora, bueno, na actualidade, se che preguntan de onde és, que dis? Coruña é a miña cidade. A xente, o traballo, os amigos, todo o meu mundo está nesta cidade. Si mi mundo está nesta cidade, eu son desta cidade. E ti crees que Coruña é unha cidade cas portas abertas a xente que ven de fora? Sí, definitivamente sí. A min, polo menos, abriron máis. Entón, eu penso que todo o que ven encontrará un sitio. Costaralle máis, costaralle menos, pero encontrará seu sitio. Ya. Sí. Esta canción se la dedico para el abuelo Antonio en el Mamá, día nunca de tiñamos falado de Uruguai. Era como un tema tabú, non sabía moi ben se sacar o tema, sabes? Por que non querías sacar o tema? Porque, eu que sei, dábame medo que choraras ou non sei. Ademais, entre nós non hai secretos. Xa, pero non sei, como... Agora vou querer falar máis. Sí? Sí. Pois cando queiras. Sabes que gustaríame bastante ir xuntas. Eso sería precioso. Sí? Sí. Virías? Viría contigo ao fin de mundo. niña bonita, con su carita de rosa, es mi niña bonita, cada día más preciosa, y si algún día se casa mi niña,